Ola, que tal? Moi boas, benvidos a unha nova entrevista aquí en Atlántico TV. Hoxe, Sandra Fernández, directora de Son das Flores. Que tal, Sandra, como estás? Moi ben, moitas gracias por esta invitación. Para que non coñeza ese proxecto que tes, está composto de nenos, un pouco música de corda frotada. Entón, contanos, como nace primeiro? Vale, pois Son das Flores nace no Colexio Vicente Risco, é un colexio público que está ubicado no barrio das Flores, en Teis, é un cole moi pequeniño. E, bueno, o barrio é un barrio con unhas características moi peculiares, un contexto socioeconómico complexo, moitísima diversidade cultural, que é unha maravilla. No cole temos máis de 20 nacionalidades, a pesar de ser un cole super pequeniño. E entón aí surde a idea de montar pola tarde unha actividade na que os nenos e nenas puideran estar no cole acompañados de adultos, con referentes, nun contexto seguro. E bueno, surdiu a idea de facer unha orquestra, guiándonos un pouco, tomando como referencia o sistema venezolano do maestro Abreu de orquestras e coros infantís, e así surdiu como unha actividade extraescolar inicialmente, gratuita, para que todos os nenos e nenas que quixeran achegarse á música puideran, pero máis que música, realmente, Son das Flores. A convivencia tamén. Iso Efectivamente. que cando empezabades, ningún neno sabería tocar e tivechedes que empezar un pouco dende cero, non? Non sei como foi esos primeiros pasos. Sí, de feito, non había nenos nen nenas no cole que, bueno, por suposto que foran ao conservatorio, non había nese momento, e bueno, coñecementos musicais tamén moi limitados. E así surdiu, montamos unha orquestra, inicialmente, claro, non tiñamos instrumentos, os fabricamos de cartón, fixemos un obradoiro coas familias, tamén era unha maneira, coas familias e cos propios nenos e os profesores, aí todos colaborábamos, traballábamos en equipo para facer os instrumentos, que os nenos, bueno, logo se sentían super orgullosos porque construían o seu propio instrumento, violíns, violas, violonchelos, contrabaixos, violas da gamba, que tamén temos na orquestra, e era un momento, unha actividade moi bonita tamén para integrar as familias, para que se coñeceran, porque moitas das nosas familias veñen de outros países e non teñen redes sociais aquí, era unha forma de interactuar uns con outros e de participar tamén nunha actividade cos seus propios fillos. E aí surdiu unha orquestra de cartón, que foi como arrancamos hai 5 anos. Agora estamos no quinto curso, empezamos no curso 21-22. Logo empezou sendo cartón, logo pasáchedes a instrumentos reais e chegaos a ensaio tal, ata que chega o Got Talent, que iso xa foi... Sí. Bueno, o Got Talent chegou no segundo curso. No primeiro curso arrancamos con esa orquestra de cartón, fixemos un primeiro concerto cos instrumentos de cartón e foi onde se visibilizou un pouco o proxecto, e a raíz de visibilizarse empezamos a recibir da xente, dos particulares sobre todo, donacións de instrumentos que tiñan na casa e que non utilizaban e sabían que nos queríamos montar unha orquestra, non tiñamos cartos para facelo, para comprar os instrumentos. E entonces empezamos a recibir a cuentagotas instrumentos, e de feito ese primeiro curso, ao final dese primeiro curso xa fixemos un concerto con instrumentos reais, de cartón e reais. E xa no segundo curso foi cando, bueno, nos plantexamos que facer, porque isto xurdía así dun xeito un pouco espontáneo, natural, sin recursos, non? Entonces, que facíamos o segundo curso? Nos plantexamos en seguir ou non, porque, non contar con a financiación, pero os nenos o demandaban, as familias o demandaban, decían, cando empeza Son das Flores, cando empezamos? E dixemos, bueno, arrancamos de novo. E ese segundo curso foi cando chegaron moitísimas sorpresas. Bueno, xa ao rematar o primeiro curso xa recibimos un premio da excelencia na docencia musical por a Fundación Rogelio Groba, aí un pouco recoñecendo esa labor que estamos facendo, e xa no segundo curso chegou así de maneira super casual o de Got Talent, que foi moi casual, porque recibimos un correo no que nos decían que era
era unha persoa do casting de Got Talent que querían que participáramos no... Foron eles os que expuseron. Os que coñeceron polas redes o proxecto, se interesaron, lles pareceu un proxecto bonito para amosar e se puseron en contacto con nós. Pero claro, imagínate recibir un correo dende o casting de Got Talent cando nós non nos fixéramos nada. Entón, bueno, nos quedamos, deixei aí un pouco en stand-by, como dicindo, isto será un fake, non sei, e hasta que finalmente contestamos 3 días máis tarde e empezamos no proceso de selección, pasamos por todo o casting, primeiro online, tivemos que facer algunha actuación así virtual, e fomos pasando ata que nos dixeron que tiñamos que ir a gravar a Madrid. E iso sí que foi un super acontecemento, porque supuso moita movilización, ao principio incluso non sabíamos se poderíamos ir, porque non tiñamos cartos para costearnos a viaxe, pero bueno, finalmente se conseguiu, axudounos aí o Concello a viaxar ata Madrid, e a experiencia para os nenos foi increíble. E sí que é certo que Got Talent marcou un antes e un despois, pero bueno, xa parece que quedou no pasado, porque xa eso foi no final de 2020, sí, todo 2023, sí, gravamos en xullo de 2023, emitimos en outubro, desaparece. Dende entón, xa seguiron surdindo moitísimas outras cousas que foron pasando, sí. Porque ese boom fixo que cada vez máis nenos, máis culturas se interesasen. Contábame un pasariño que tiñades lista de espera tamén, un pouco, creo que todo Vicente Risco quere entrar. Bueno, o Vicente Risco quere entrar todos, a verdade, como comentabas, é un cole moi pequeniño, son 95 nenos e nenas aproximadamente, sube, baixa, pero a orquestra inicialmente estaba enfocada só a nenos de primaria, que eran sobre 70, e dos 70 nenos que había no cole, empezaron 40 e pico nenos, o sea, unha barbaridade. E os que non iban era porque lles costaba as familias conciliar ou pois por distintos motivos, pero se fora polos nenos e nenas do cole, todos estarían en Son das Flores. Non hai ningún tipo de exclusión, non se fai selección, todos os nenos e nenas que queiran participar, poden participar. En principio a actividade estaba dirixida solo aos nenos e nenas do cole, do CEI Vicente Risco. Que pasa? Que estes nenos e nenas foron crecendo, foron pasando aos institutos, entón agora, neste momento, bueno, dende esa primeira orquestra de 43 nenos e nenas, agora xa estamos en 70, este curso 70 nenos e nenas, e xa estamos abarcando máis idades, xa dende infantil, xa non só primaria, a infantil, primaria, e os nenos que deixaron o cole e están no instituto, siguen vindo a actividade, non queren deixar para nada a orquestra, porque a orquestra supón moitísimas, ademais de aprendizaxes, moitísimas, de unha convivencia maravillosa, unhas experiencias increíbles de tocar en escenarios que non podían imaginar, non? Sí. Bueno, de feito de Got Talent, por exemplo, foi un soño feito realidade, non? Os nenos estarían encantados. E logo, eses nenos que van crecendo e algúns teñen esa oportunidade para dar un salto un pouco máis alá na música, axuda? Pois sí, o sea, xa simplemente o feito de que a música os este acompañando neste momento da vida, non? Do seu desenvolvemento como persoas, xa é fantástico, pero sí que é certo que moitísimos se están plantexando que o que queren ser de maiores é ser músicos ou profes de música, xa o plantexan, entón, quen sabe se o día de mañá pode ser unha saída profesional. Neste momento xa temos nenos estudiando no conservatorio. Nestes anos de andaina de Son das Flores, pois foron surdindo convenios de colaboración con distintas entidades. Neste caso, o Malleusis, por exemplo, nos becou a nenos para que puideran cursar estudios oficiais, e temos xa algúns nenos estudiando oficial de maneira xa máis profesional, e bueno, entón, e os nenos maiores da orquestra, que agora xa teñen 15 anos, que empezaron máis pequenos, pois quen sabe se dentro duns anos pois poden ser incluso profes na propia orquestra, non? Dos máis pequenos, entón unha saída profesional podería ser perfectamente factible, non? Vivir da música estaría moi ben dende pequenos con este proxecto e xa... Sí, outra ferramenta máis para a vida, non? A música. Comentábasme antes de iniciar a entrevista que tivechedes recentemente un premio.
Un premio nacional. A nivel nacional, sí. Nestes anos, dende que comezamos, casi todos os anos vamos recibindo algún premio, non? Pois o primeiro ano ese da excelencia na docencia musical, non? Logo recibimos a nivel autonómico de toda Galicia un de boas prácticas de educación inclusiva, logo no 2024, ano seguinte, de innovación educativa en dinamización lingüística, porque a nosa orquestra, ademais de tocar, cantamos en galego, entonces é unha forma de dinamizar a nosa lingua. Bueno, en galego e tamén nas linguas dos nenos tamén, en wolof, en ucraniano, estamos montando agora unha. E así fomos recibindo, e este ano pasado, os acabamos de recibir agora en decembro, a nivel xa nacional, nos premios APS de Aprendizaxe e Servicio 2025, unha convocatoria que fai o Ministerio de Educación, xunto coa Rede Española de Aprendizaxe e Servicio, pois recibimos un premio a convivencia e a inclusión apadriñado por a Fundación Yehudi Menuhin. E, bueno, estamos super orgullosos e super contentos, fomoslo recibir en decembro. Como axuda este tipo de premios para seguir adiante? Xa estamos 2026 para rematar. Xa hai un concerto xa aí fijado... A próxima semana xa. A próxima semana xa, pero haberá máis que ese concerto do día 29? Sí. De feito, este curso xa empezou forte, estivemos na Cidade da Cultura en decembro facendo un concerto para a Asociación de Dano Cerebral de Santiago de Compostela por o seu aniversario. Estivemos con Amnistía Internacional por os dereitos humanos tamén, eso foi agora así recentemente en decembro. Agora temos a próxima semana un concerto que para nós é moi importante, porque o concerto que facemos no noso barrio, sempre, en todos os cursos facemos 2 concertos no barrio, un ao final do primeiro trimestre, que coincida ou ben polo Nadal ou ben polo Día da Paz, que este ano facemos polo Día da Paz, que este ano é moi necesario recoñecer o Día da Paz, e intentaremos coa nosa música, pois non sei, trasladar os nosos mellores desexos de que se faga un pouco de paz no mundo, porque esta cousa... Entón facemos este primeiro, e logo ao final de curso facemos outro no mesmo auditorio de Teis para ver un pouco a evolución do traballo feito durante o curso. Estes son os nosos 2 concertos propios, non? E logo facemos moitos outros concertos que nos van chamando. Este en concreto da próxima semana vai versar sobre a música do mundo, entonces temos cancións, como che comentaba, en varios idiomas, en ucraniano, en wolof, en música de Venezuela, música de distintas partes. Vai ser é moi emotivo, porque os nenos se sinten moi identificados, os nenos e as familias tamén, con esa posta en valor da súa música. E, este ano, ademais, como temos que vai crecendo tantísimo a orquestra, este ano xa non só temos unha orquestra, este ano temos 4 orquestras. Unha orquestra de cartón, cos neniños máis pequeniños que se incorporaron este ano ao proxecto. Logo temos 3 orquestras máis, a de instrumentos reais, por niveis, porque hai nenos que están no proxecto dende o inicio de todo, e outros que empezaron recentemente, algúns este ano, e que os metimos en instrumentos reais por idade, pero outros o ano pasado, etc. Entón temos, de instrumentos reais, temos 3 orquestras con nomes de flores, porque como o noso barrio, o barrio das flores, os proxectos son das flores, temos a orquestra Alecrín, a orquestra Margarida e a orquestra Tulipán, que os Tulipán son os que levan, os Margarida e Tulipán os que levan máis tempo. Entón, o concerto a próxima semana terá unha parte de gran orquestra na que estarán no escenario os 70 nenos, dende os 5 ata os 15 anos, todos xuntos, efectivamente, facendo música conxuntamente, cada un ao seu nivel, pero conxuntamente, que é o que tratamos, esa convivencia, esa solidaridade, ese apoio dos maiores, os pequenos, todos os valores que tratamos de transmitir con o noso traballo. E logo, cada unha das orquestras fará a súa intervención. Está convidado todo o mundo que queira, que eu
un concerto aberto no Auditorio de Teis, eso, ata cubrir aforo. Que vaya Sí. todo o que poida, que seguro vai Sí, desfrutar con ese segurísimo. concerto. Vai ser moi bonito, os nenos están moi ilusionados. Moitísimas gracias, Sandra, por estar con nos. Vale, moitas gracias a vos, veña, moitas gracias.